Boa tarde. Benvidos á presentación do libro, a novela A filla de Lucrecia, de Xavier Paz. Intervengo en nombre del presidente del Ateneo, que está ausente, y que estoy seguro que tendría mucho interés en este acto que queremos enmarcar dentro de la colaboración que hay entre los Ateneos de Galicia. Como saben, los Ateneos de Galicia se han federado en una federación promovida precisamente por nuestro Ateneo y constituyen la Federación de Ateneos de Galicia, que actualmente preside nuestro compañero en la Junta Directiva, Manuel Rivadulla. En esa colaboración de los Ateneos se integran varias actividades, de las que quiero destacar, porque están en marcha ahora, el ciclo Rompendo as Barreiras do Localismo, que ha promovido nuestra compañera Pilar San Pedro. Tuvimos la primera conferencia el 26 de mayo, de Manuel Bragado, sobre Vigo en Santiago, y van a seguir, como allí se dijo, con otras conferencias de otros ateneístas de distintos ateneos en distintas ciudades de Galicia. Parte también de esta colaboración en los Ateneos es el homenaje a Castelao, que tendrá lugar en Rianxo el próximo día 14. Ya está promovido por todos los Ateneos, participamos en él, y del nuestro me consta que ya hay bastantes socios inscritos, aunque aún queda abierta la inscripción. Y también, como parte de esta colaboración entre los Ateneos, está la presentación de publicaciones realizadas, promovidas o editadas por los distintos Ateneos. Y en ese sentido, presentamos hoy A filla de Lucrecia, cuyo autor es un compañero vocal de la Junta Directiva del Ateneo Atlántico de Vigo, y que, según mis noticias, el libro ya ha sido presentado en otros Ateneos, al menos de Ourense, en Pontevedra y en Vigo. Para nosotros, por tanto, es un honor poder presentar aquí una obra de este compañero ateneísta. Para ello, contamos con nuestra compañera, la historiadora Encarna Otero, que se va a encargar de presentar el libro. Encarna, tienes la palabra. Moitas gracias. Xa. Moitas gracias, boa tarde. Teño que dar as gracias ao Ateneo por estar neste espacio. Yo comentaba a Xavier que este antigua ferretería de Buxán, e está moi ben, que é un espacio comercial, pois aborde agora algo tan importante na economía como é a cultura e a construción, digamos, de historias a partir de novelas ou de libros, non? É moi importante e, por tanto, conviven eses dos mundos. E tamén lle decía que este edificio foi mercado no seu día por Domingo Fontán porque estuvo desamortizado. Domingo Fontán, que intelectual, político, fixo algo tan importante como construir, a partir de camiñar, o mapa de Galiza, o primeiro mapa que tuvo este país, a partir de todos os puntos geodésicos. Por tanto, ao final é como unha rede que se vai tecendo hasta Xavier e a filla de Lucrecia, é dicir, hasta Alba. Eu teño que agradecerlle a Xavier, primeiro, que escribira este libro, que vos recomendo ler, xa vos lo digo, porque é un libro que, en primeiro lugar, semella que non seña doado entrar nel, e ora vou a decir por qué, pero unha vez que entras, é un libro que te vai enganchando, agarrando. Claro, como fala da industria da seda, pode ser que seña como, non sei se vichedes algunha vez, como os vermes tecen os capullos de seda, non? Como eses vermes van fiando hasta formar unha cápsula na que quedan encerrados, e cando abre, pois iso é o que vai a constituir, despois de tratala e de tecela, esas maravillosas tecidos que son as sedas, efectivamente, non? Cecais por eso, o libro vai enganchando, porque, ao final, a filla de Lucrecia é a que se encarga de ir contando toda Alba, a filla de Lucrecia, xa ten un nome preciosísimo, Alba, é como o día, é como a luz, non?
pois vai enganchando toda a historia. Entonces, en primeiro lugar, quería darles gracias a Xavier por escribir este libro, e en segundo lugar, por pensar en min cando ten que presentar libros donde as protagonistas son mulleres, porque non é a primeira vez que estou contigo, Xavier. Xa estiven outra vez ca historia de Artemisa Gentileschi, esta pintora, filla de pintores, que conseguiu ganar un xuicio por unha violación. Naquel momento, é dicir, no século XVII, porque xa, inda que nace no XVI e XVII, por tanto, unha muller tamén, que ademais de pintora foi victoriosa, como Alba, a protagonista desta novela, filla de Lucrecia. Tamén. E, polo tanto, iso é o primeiro que quería agradecerche, Xavier, e, en segundo lugar, eu te vou a facer así unha serie de preguntas, que xa comentamos algo, pero para que os saibas, non? E podemos falar os dous, que eu creo que é mellor. Neste libro non só está a historia que desde a memoria construye Alba cando é maior, decide construir a historia da súa vida empezando pola súa nai, claro, porque ela si existe gracias a unha nai que a pariu, e ademais que non a pariu en calqueira sitio. A pariu estando presa polo Tribunal da Inquisición. Primeira cuestión, non? Entón, nesta novela, a parte da historia, non é só o que está escrito, senón como escribe Xavier. Entonces, como conseguiches, cal foi o teu esforzo e o teu traballo para aproximarte a unha historia que está ambientada, evidentemente, no século XVI e que continúa un pouco no XVII, non? Porque chega tamén a época da expulsión dos mouriscos e todo isto. Este galego, que unhas veces é o de Alba e outras veces, como fai falar tamén a Lucrecia, é o de Lucrecia, donde se recollen, porque Lucrecia é unha soñadora, entón se recollen os soños. Como chegaches ti a escribir este galego que realmente te mete no ambiente daquela época? Que non é o de hoxe, é dicir, este galego non nos coitamos hoxe. Ahora tendo a pensar, moi boas tardes, gracias por estardes aquí, xente coñecida e querida e xente desconocida. E gracias, por suposto, a Ateneo por acoller esta noveliña. E, por suposto, a Encarna receptiva e animosa, como sempre. Sí, como non. Intentarei, non, si, ten razón. Decía que gracias a Ateneo, gracias a vos por estardes aquí e gracias a Encarna. É unha novela feita sobre a documentación histórica. Eu creo que se trasluce e, ademais, por desexo da editora, para dar facilidades a quen lee, as citas textuais de documentos, de procesos, de textos da época, están en versalita, están en cursiva, e aí xa se ve que hai certas construccións sintácticas, pues, máis ou menos arcaicas ou inusuais, que corresponden a eses documentos da época, o que pasa que está anosado, está trasladado, está traducido ao galego, non? Eu, aparte deso, supoño que estaba un pouco contaxiado, digo, aparte das citas literais, supoño que estaría eu un pouco contaxiado polo ambiente lingüístico dos documentos que leía, non? Documentos que algúns son ou leían libros, outros en PDFs de internet, e o resultado é ese. Claro, eu procuro ser preciso, procuro non ser vulgar, non me gusta escribir esperar, prefiro escribir agardar, é dicir, hai un cuidado que trascende o tema dos anacronismos e da época, ser o cuidado co galego. O galego literario nunca pode ser o galego falado, igual que o español literario, coa excepción de algunhas páxinas de Reverte, tacos incluídos, non debe ser un galego, un español falado, non? A literatura debe suxerir, debe abrir a mente, a imaginación, e para iso convén, non falamos da poesía, que son outras palabras distintas, pero sí, en todo caso, descolocar un pouco o léxico máis corriente, máis doméstico. Se a ti te pareceu máis diferente do que a mí me parece, porque eu o leo con certa naturalidade, pero non sei, quizá é a pouca distancia que teño co texto, non?
pero, bueno, benvido sexa, non? Sí, a min sorprendeume como está escrito o libro. É un libro, unha novela, porque, inda que efectivamente el fala de documentos históricos, hai unha reconstrucción de vidas. É un libro donde as protagonistas son mulleres. Son mulleres, todas elas. Pensade que estamos nos séculos XVI e principios do XVII e, polo tanto, a Inquisición está en pleno desenvolvimento. O Tribunal da Inquisición nos diferentes reinos, porque non é só no reino de Castela, tamén é no reino de Aragón e Cataluña, polo tanto, está en pleno desenvolvimento. Para poñer unha nota local, lembrade que o Tribunal da Inquisición en Santiago estivo en parte do solar que hoxe ocupa o Hotel Compostela, ali estivo. Logo houve un teatro, o Teatro Royalty, que tamén está ben, que o Tribunal da Inquisición lle sucedera un teatro, o Teatro Royalty, e logo, ao mellor, marcando un pouco o destino de Compostela que vivimos hoxe, pois apareceu un hotel. O primeiro gran hotel que tuvo Santiago foi o Hotel Compostela, para facer así un transcurso de memoria e lembrar que a Inquisición, bueno, pois foi a que xudgou, entre outras, a María Soliña e as mulleres que defenderon as costas frente aos ataques, sobre todo as incursións e os ataques turcos, porque Galicia foi tamén motivo de ataques desde a costa, non? Ben, entre outras cousas porque como María Soliña era rica, o Tribunal de Inquisición o primeiro que facía era incatar os bens das víctimas xa de entrada. Era un tribunal que incataba os bens e de declaraba culpable. Despois, na tortura, tiñas que demostrar que eras inocente. Funcionaba así, non? Era así como funcionaba. Ben, pois decía que na época da Inquisición é unha novela de mulleres, porque Lucrecia, que a nai pare dentro do cárcere Alba, e logo despois se crea toda unha rede que as vai apoiar as dúas, porque Nazaria, Doña Elvira, é dicir, hai toda unha serie de mulleres que dan, digamos, acobillo e que crean unha rede que se apoia entre elas. E eu só vos vou a ler así algunhas píldoras para que despois teñades gusto e merquedes a novela e a leades, non? Eu prefiro chamarle un xornal, pero bueno, porque é unha historia de memoria, non? Deprendín que as desvalidas cómprenos invertármonos outra vida para sobrevivirmos, que a conciencia non debe ser cárcere do corpo, única facenda propia de todo muller. E, sobre todo, deprendín que para unha muller obrar en por sí pode ser calamidade ou salvación, en tanto que o calar sumiso remata sempre en acabamento. Isto é nada máis empezar, estamos aínda nos principios. Entón, eu a segunda pregunta que lle fago a Xavier, porque, bueno, non vos quero desvelar moitas cousas, quero que leves o libro, pero Lucrecia, aparte de soñar, é parteira, ten coñecemento de plantas e de mediciña, é dicir, é unha muller sabia, e logo veremos que Alba é unha empresaria no mundo da seda. Consigue montar unha empresa familiar que desenvolve todo o mundo da seda na Granada da época, onde Granada era unha potencia sedeira. A pesar da expulsión dos mouriscos, Granada seguía sendo unha potencia sedeira, porque foron os mouriscos e as mouriscas, sobre todo, que nos crearon toda unha industria vinculada nesta arte co mundo islámico, trouxo desde a súa chegada no século VIII hasta que foi expulsado definitivamente despois da loita das Alpujarras, da sublevación das Alpujarras, xa co decreto de Felipe III, non? Entón, bueno, a outra pregunta, eu sei que Xavier é biólogo, pero eso non chega para poder explicar e comprender todo este mundo femenino, porque as descripcións que faz aquí non só das actividades femeninas, sino das vivencias femeninas, como se vive, por exemplo, a chegada da pubertad a través da menstruación, ou cousas deste tipo, que eu me imagino que por moita coñecemento e falas que escoites, para un home non debe ser doado. Describilo como describes aquí. Primeiro xa me chafaches o final da novela. Non. Pero ben, non a sei contestar esa pregunta, vaya por diante. Vamos ver, en xeral, eu non escribo sobre as mulleres, sino sobre seres humanos en femenino. É dicir,
os sufrimentos, os problemas e tal, estou nun mundo, digamos, neutro, asexuado. Que pasa? Que estou referíndome a unha parte da humanidade oprimida, explotada, desconsiderada, despreciada, roubada íntimamente na familia, na profesión, en todas partes. Entón, eu, como sempre, fui bastante canijo, porque moi cativo, sempre me molestaron os abusóns. Por eso nunca fui do Real Madrid, porque ganaba sempre. Entón, non podía ser dun equipo que ganaba sempre. O sea, absurdo. Por eso non entendía por que a xente non simpatizaba cos indios, que sempre perdían. Eran os sufrintes. Se ora un rapaz católico, onde tiña que estar colocado? Mental, afectiva, tiña que estar colocado cos sufrintes, cos perdedores, tal. O sea que das mulleres ven aí. Por outro lado, como adulto, eu vivo unha incomplitude, como ser humano. Sin as mulleres, eu teño medio sentido, cuarto sentido, non sei que teño, pero teño incompletude. Entón, necesitei, e sigo necesitando, da violencia, da transmisión, que está no libro, da vida, pero non da vida biolóxica, que tamén, pero eso se dá como o valor en os soldados se le supone, non? As mulleres que teñen que transmitir a vida. Non, os saberes que son os cuidados, que son a cociña doméstica, que son, en definitiva, a vida non reglada, a vida non exposta social e valorada económica e socialmente. Entón, todo eso eu o vivo como un problema meu, como unha necesidade. Eu son dos que penso que cada home ten un cocodrilo aquí no hipotálamo, que é un depredador, e que por eso estamos abocados instintivamente a ter fame, a ter sede e a querer ter relacións sexuais. Que pasa? Que igual que non vas pola rúa collendo ou a un mercado a coller para comer, tampouco vas a coller ou a saltar ou a depredar para ter relacións sexuais. Pois polo mismo, non? O da pubertade, o da regla, o tal, pois, non sei, eu supoño que o que viviu un dos meus irmáns, que lle doían moitísimos peitos, que lle doían moitísimos peitos e lle puñan como unhas compresas que despois tiñan que quitar e sufría moito os paradrapos e se o quitaban con gasolina. O sea, toda esa experiencia, non sei se ten que ver ou non, pero é o máis achegado a que eu, a parte do libresco ou do imaginado, pero como experiencia propia é o máis achegado á pregunta concreta que me faz, que xa digo que é moi difícil e que non sei contestar ben. Ben, seguimos. O libro é dunha modernidade imensa, pero imensa, non vos podedes imaginar como Xavier consigue, a través de Alba, porque claro, Alba é a que fala, pero Xavier é o que escreve, pois temáticas que hoxendía pois son de total actualidade, como pode ser pois o pasar entre sexos dun espacio a outro, el o define aquí como hermafroditismo, pero realmente é o paso, ese paso de un sexo a outro sexo, sin ningún trauma ni ningún cambio, simplemente ocurre, non? Na vida, até algo tan moderno e actual como é o mundo das viaxes. Neste libro podemos, collendo un plano, irmonos a Toledo e visitar Toledo nin máis nin menos que na festa do Corpus, a festa grande de Toledo. E a través desta viaxe, pois, imaginármonos todo o que ali ocorre, todo o que ali pasa, e sobre todo o protagonismo, o falábamos un pouquiño antes de vir aquí, ese protagonismo que a Iglesia ten como espacio de teatro que acabamos de velo co nomeamento do Papa. É dicir, a Iglesia realmente é quen de montar a través da vestimenta, a través das flores, a través do incienso e, por tanto, dos olores, a través das imaxes, a través todo un mundo teatral que, efectivamente, moito máis nesta época, donde a Inquisición estaba e donde a única religión permitida, porque o resto estaban perseguidos e condenados, era a católica, porque xa fora a Reforma Protestante, non eran cristianos, xa eran católicos, inda que chamaban cristianos vellos, pois, como Xavier, a través deste libro, a través desa descripción, nos leva a ese Toledo ou nos leva a Granada. A Granada,
outro universo completamente diferente. Nos leva á cidade de Granada e, a través do mundo da seda e do comercio, nos pasea por Granada con Alba, non? Polo tanto, esa modernidade que está neste libro da capacidade de viaxar, neste caso, ademais, agora que está todo tan saturado, de viaxar ca imaginación e ca cabeza, que tamén é moi importante, non só cos pés, senón ca imaginación e ca cabeza, que, xa digo, por eso o libro é modernísimo, e tamén da cociña. Se ve que te gusta a cociña, Xavier. Porque na Inquisición, na cárcere, cociñan e comen de maravilla. Sí, hai unha desdramatización en parte e en parte unha visión, digamos, de clase da condena, da Inquisición, porque claro, un cuengo de familia nobilísima preso no cárcere ten cociñeiro, pode criar pitas e outras aves nun recanto do patio, o cociñeiro fai a cea. Si Lucrecia ten certos atractivos, que parece ser que os tiña, pois algúns carcereiros a convidan a cear con ese outro seu protector e o propio alcaide vai ás ceas e ali conviven durante uns meses, polo menos. Eso está documentado porque houberon de cambiar de xuíces e de alcaide porque se estaba relaxando aquelo bastante, non? É dicir, os padecimentos tamén tiñan marca de clase, non eran iguais para este home noble e rico que para un deserdado calquera que probablemente remataría condenado e ás veces queimado, non sempre. Eu non quería centrarme moito onde que están descritos un par de tormentos no aspecto ese máis truculento, aínda que hai unha enumeración de autos de fe en Granada, pero por contraste de como vive unha familia criptomourisca, o sea, mourisca de portas pa dentro, non? Eu comentaba antes e quero decirlo porque senón me queda dentro e me vou con el pa casa. Con el con que? Pois é un pensamento, unha idea de que sendo unha novela histórica é unha novela contemporánea. E é contemporánea en parte polo que dixo xa Encarna, non? Porque hai familias... As palabras son o que parece que é moderno, pero os feitos e as tragedias e os problemas non o son tanto. Por exemplo, familia nanoparental, unha muller soa que fai en unha sociedade que eso ve como pouco regular. Ou interculturalismo. Parece que o estamos inventando agora, pero se estudiamos un pouco a historia e non fai falla ir a Alejandro Magno, avanzando, que está facendo aí senón un choque de culturas e como se resolve iso? Hai a quen lle gusta decir se xestiona, non sei se se poden xestionar as culturas. Bueno, en todo caso, como se resolve eso? Bueno, aquí hai unha solución política que se menciona das expulsións, dos edictos, das persecucións, e está hasta prohibido escribir en árabe. Eso é unha herexía escribir en árabe. Igual que hoxe parece ser que é un pecado mortal e te vas ao inferno por toda a eternidade por ter unha opción sexual a que ti consideres, pois antes, además deso, aunque non tanto, porque aí tiñan máis mangancha no tema do sexo, pois digo que estaba prohibido escribir en árabe porque era herexía e, polo tanto, xa se podía ser condenado pola Inquisición por escribir noutra lingua. E digo que moderna, porque, como decía ela, desfilan clérigos pederastas, xuicios amañados, personas hermafroditas e, por suposto, choque de culturas. Entón, claro, eu considero que definir unha novela como histórica pode ser unha primeira aproximación, pero sempre moi insuficiente. Porque eu non sei que ten que ver a memoria de Adriano de Margarita Llucernar, comentábamoslo antes, con O nome de la rosa, con O capitán a la triste, son todas novelas históricas, pero se non lle engadimos un outro calificativo, un pouco máis de definición, non estamos dicindo nada. É o mesmo que dicir que son novelas históricas que tratan de outro tempo.
Todas as novelas tratan do outro tempo porque é imposible retratar o presente vivido. O presente vivido pertence á conciencia de cada un de nós en este momento. A partir deste momento, me poño a escribir, non estou falando do presente. Pero, bueno, por non poñarme un pouco pedante e riguroso, eu diría que hai novelas históricas de aventuras, por non falar de Alejandro Dumas, Walter Scott, Iván Joe, os Tres Mosqueteros, son novelas históricas. Pero que ten que ver eso con Memorias de Adriano? Non ten absolutamente nada que ver. Unha é unha novela filosófica, chamémoslle filosófica, por decir algo, e outras son novelas de aventuras. O Nome de la Rosa, bueno, é unha novela histórica, sí, pero unha novela histórica, bueno, cultural, policíaca cultural. Por qué? Polas referencias tanto culturales como pola trama, non? O sea, que se non intentamos ir un pouco máis alá, con novela histórica non vamos, eu creo que a casi ninguna parte, vamos moi pouco, non andamos nada. E eu definiría este librito como histórica contemporánea. Porque sigue habendo culturas machacadas, non a base de dictos, pero sí a base de decisións políticas, de fronteiras, de imposicións implícitas, de modas culturais. E iso é o problema do interculturalismo. Claro, non hai un edicto, pero sí que hai as fronteiras con os requisitos e dicen, non, esa cultura aquí non pasa. As culturas as transportan, as levan os seres humanos. Non podes negar unha cultura. Bueno, sí, poderías subvencionando tales libros, tales películas, tales vídeos, tales series, pero, bueno, en xeral, digamos, que sigue habendo, pois, ese loita cultural ou interculturalismo, como había xa daquela. Ben, eu vos vou a ler outro parágrafo e logo despois, bueno, pois, para concluir a miña conversa con Xavier, para que fale el, pois direi o que eu penso deste libro, o que é o meu pensamento, non? Outro parágrafo que a mí me pareceu maravilloso, dice Alba, que a que escribe este diario, non chamaría novela, é un diario de Alba. Non sei como a fixemos soas, como fomos quen de saírnos da pobreza e sacudírmonos a má reputación de cargar coa condena do santo oficio. Os atrancos parecían descomedidos para unha muller soa cunha pícara. Non sei como pudimos resistir e arrepórmonos ou se cadra, sí. Efectivamente, son dúas mulleres que ao final triunfan na súa vida, a pesar de pasar todo este calvario. Entón, eu que sigo mantendo que este o diario de Alba, desde a súa memoria, cando Alba xa é maior, decide recuperar a memoria e como isto que fan a maioría das mulleres, transmitir memoria para que as xeneracións futuras a teñan a través de diarios. Ben seña escritos, pero en moitos casos non. Sabedes que as mulleres, sobre todo, usan a palabra, a veces a letra escrita, pero sobre todo a palabra. E, por tanto, en moitísimos casos son elas as transmisoras de memoria, non? Alba decide non só transmitir esa memoria cos seus coñecementos, sino que como é letrada, porque conseguiu ser letrada, escribe un diario que é o que fai Xavier. Poñerlle a pluma nas mans de Alba, bueno, o ordenador, nas mans de Alba e escribe. Entón, eu quería agradecerlle a Xavier varias cousas. En primeiro lugar, que siga mantendo este protagonismo de mulleres, porque efectivamente todo este percurso que siguen Alba e Lucrecia, tamén doña Elvira, que é viúva, bueno, é un percurso de mulleres, porque non lles queda máis remedio que para construir a vida facelo como fan elas, en primeiro lugar. En segundo lugar, que nos traia, nos lembre que na Península Ibérica conviviron culturas diferentes durante máis de 800 anos. Porque o mundo islámico estuvo aí, hasta a expulsión dos mouriscos, estaba o mundo cristiano, estaba o mundo xudeo e todos convivían, hasta que efectivamente veio a Inquisición e efectivamente destruiu mediante a persecución, Inquisición que durou hasta 1812, hasta as Cortes de Cádiz, que Fernando VII, o minoso, é dicir, o terrible home que volveu como desexado, volveu a restablecer, e será, bueno, cando en 1821, coa sublevación de Riego, cando se abola definitivamente, pero mirade do que estamos falando, estamos falando do século XIX. Por tanto, non sei nin canto corrimos para modernizarnos, porque aínda eu creo que queda bastante dese santo oficio en algunhas cabezas. Ben, pois, en segundo lugar, bueno, pois agradecerche que fixeras todo isto,
E, en terceiro lugar, recomendarvos a vos que a leerades, porque é un diario, pero é un diario de aventuras. E eu creo que as aventuras sempre están ben, porque nos tempos tan tumultuosos e turbulentos que vivimos, coller un libro, sentarte en silencio e ler, te proporciona vida frente ao barullo exterior. Así que grazas, Xavier. E agora tes que ir a palabra, claro. De nada, pero me meten un compromiso, porque teño 2 proxectos rematados onde prácticamente non aparecen as mulleres. Ai, eu digo este, me tocaba falar deste, Sí. No, en realidad coincidiu, é dicir, eu non quise facer un libro de tese ni me propuxe ahora vou facer un libro onde só aparecen mulleres. Non. O sea, descubrín a Lucrecia de León, que me pareceu unha biografía fantástica, porque, claro, que unha rapaza soñe e que 2 clérigos se acheguen e empecen a transcribir os soños, empecen a levarlle a casa, digamos, facilidades, mercedes, a nai encantada de recibir esas prebendas, ela desconcertada, e empecen eles a utilizar as copias deses soños como artillería contra Felipe II e algúns dos seus ministros, é dicir, esos soños de Lucrecia son arma política en mans destes 2 clérigos contra tal. Por eso a ela tamén e a eles os van a acusar de sedición. Eso de sedición me sona, non? Sí. Bueno, ahora non sei se era malversación, sedición e todos... Malversación é outra cosa. E todos os acabados en on. En ción. Creo que sí. Bueno, en calquera caso, decía que fascinoume o personaxe dela. Como non quería quedarme preso, eu tamén, e condenado nas cárceles da Inquisición, inventei unha vida a filla, inventei unha vida non ilusoria, de esforzo, de dedicación, de traballo, pero unha aventura vital, unha aventura, bueno, non diría de éxito, que sona raro, pero sí de vida razonable, tampouco direi plena, que non sei o que é iso, pero é unha vida. Entonces, claro, xa digo, pero esas 2 historias, unha sobre Pedro Sarmiento de Gamboa, que foi un navegante, e, polo tanto, claro, nas galeras, nas navegacións e nas descubertas, poucas mulleres aparecen aí, non? E outra do Conde de Gondomar, onde, aunque apareza a súa esposa con un certo papel, tampouco é o principal, porque está proposto o libro como, bueno, unha especie de avinza no alén, logo de mortos, entre el e o corsario, amante da raíña, dramaturgo, poeta, individuo probablemente interesante, Sir Walter Raleigh, non? Entón, entre eses 2, a historia deles, as mulleres, sí, aparece a raíña, por suposto, de Inglaterra, que ten un gran papel no libro. Pero, bueno, isto é un paréntesi, o digo para justificarme de antemán, porque, non, pero é certo que coincidiu, además, mirando para atrás, chama a atención algo que reparo agora, pero que non reparara claramente, en que, igual é para compensar certos problemas personais, son as fillas as que nos meus libros teñen, non en todos, pero bastante protagonismo, porque pasou en Renacer con Adria, filla de Aretino, pasou en Aníbal e a Pintora con Artemisa, a filla de Horacio Gentileschi, pasa aquí coa filla de Lucrecia. Bueno, non sei, algo aí hai, algo teño máis resolto coas fillas. E prácticamente nada máis. O sea que, moitas gracias por escoitarnos, e se alguén ten a ben, non sei por que conducto, facer calquera comentario sobre o libro, sería maravilloso. Léedeo. Debe estar en todas, non? Ou non? Supoño que sí, porque ten unha distribución, supoño que en Couceiro, non sei se de aquí de Alao. Está editado por unha editorial, aunque eu normalmente, a miña editorial é Xerais, como estaba un pouco atraguado a saída de libros e non daban feito, despois de pedirle permiso a miña editorial, falei con unha editorial pequena de Vigo, que dirixe ben, creo eu, moi ben, Edurne Baines, outra muller,
e está en Belagua, que é unha editorial viguesa que non edita exclusivamente narrativa, pero sí que tamén edita narrativa, claro. Está moi ben editado. É un libro moi ben editado, que se lee ben, porque os libros a veces, xa sabedes que as edicións están... E este libro está moi ben editado. A verdade é que aparte de adentrarte en él, é cómodo para ler. Eu que sou unha lectora de 7 da mañán na cama, xa vos lo digo que é un libro que se lee ben. Sí, sí, sí. Bueno, Xa che digo eu. si vos ocurre comentar algo, pues aquí estamos, Aproveitado o E autor. se non, pues a tomar algo. Que tamén é boa cousa. Agradecervos que viñerades. Agradecer que viñeran. Sí, xa de comentei. Xa. Sí, sí. E moitas gracias. Que proxectos tens? Espera. Bueno, pues comentaba antes este libro de que chamo Embaixador e o Corsario, Conde de Gondomar e Sir Walter Raleigh, que se atopan despois de mortos. E claro, se Pedro Páramo pode falar con mortos, tamén pode falar o Conde de Gondomar. Entón, a idea é que, sin as paixóns do corpo, xa sei que é un desideratum, as diferencias políticas, religiosas e culturais perden importancia. A idea é que os dous mentiron, cada un na súa especialidade, e que en realidad non foron tan diferentes. Digamos que se houbera algunha idea, esa sería. Entón, claro, xa comentei antes que non había moitas mulleres. O outro é Pedro Sarmiento de Gamboa, que naceu en Pontevedra, ainda que el diga que naceu en Alcalá de Henares cando está así ante uns xuíces, porque sempre tiña máis letras nacer en Alcalá de Henares que nacer en Pontevedra, non? Teña outro postín. Pero a mí chamoume moito a atención porque tamén a historia de un pequeno desidrato, un tráxico, a historia da fundación das cidades que nunca chegaron a ser no Estreito de Magallanes, da fundación que se quiso facer e de como aquilo quedou nunha morea de cadáveres e de mortos de fame previas fases de canibalismo, xa que o dos Andes tampouco é unha cousa única, moderna e exclusiva, por máis que Bayona e compañía nos queran facer creer que ocurriu onte. Non, eso se comían uns aos outros ali no Estreito de Magallanes en 1598, máis ou menos. E estou atrancado, vou desvelar os secretos, non importa, non? Estou atrancado con Sofía Casanova. Si queres, chámame. Porque, bueno, podo chamarte, sí. Pasa que tendo a tesis de María Sáenz. Sí. Eu creo que eso... Bueno, se pode facer un xuicio moral e político descalificatorio ou totalmente ou non dunha persoa. E como? Hai un libro interesante que non ten nada que ver con eso, que é La llamada, de Leila Guerriero, e, claro, aí se nos propón se unha secuestrada pode ter relacións sexuales placenteras co secuestrador, entre outros temas morais, digamos, ou de... Porteiro de noite. Claro. Porteiro Entón, de noite. esa novela, bueno, non unha novela, esa reportaxe, isto que fai Leila Guerriero, que fai moi ben, de un reportaxe documentado, falando con todos, tirios, troyanos, dun lado, do outro, amigos, familiares, enemigos, adversarios, e ela vai compoñendo un tal, e a cousa queda, como menos, polo menos ambigua. O sea, a dificultade, porque claro, frente a Sofía Casanova hai dúas propostas. Reconozcamos o seu carácter de pionera, de muller peculiar e... Reporteira de guerra. E adiantada, sí, enfermeira, reportaria de guerra, traductora, candidata, aunque fuera un pouco secundario, ao Premio Nobel, poeta, novelista, dramaturga, ainda que con escaso éxito, bueno, homenaxeada a Mourense, a Liga Galega, a amiga de Lustres, bueno, de tutti quanti, de Alfredo Vicente. No Círculo de Mulleres de Coruña. De Alfredo Vicente, sí, de Dato Buruais, o sea, o que se queira, pero ao mesmo tempo, brazo en alto, poemas
a maior gloria de Franco e da Cruzada, anticomunista feroz militante, que encaixa mal co seu tamén militante pacifismo durante bastante tempo. Eso sí, tamén vetada, censurada polo ABC despois de anos de traballo porque non se podía falar mal dos alemáns. E ela falaba do que vía. E cando viu a desfeita de Varsovia, e cando viu os problemas do exército, bueno, os problemas, as atrocidades do exército alemán, pois, entonces, a partir dese día... E aí é onde ten a posición máis pacifista. Precisamente cando está no frente, aí, na Primeira Guerra Mundial. Bueno, teño aí ese problema. E depois se me cruza co tema da maternidade, que tampouco teño resolto, porque, aparte de non ser nai eu, pois tampouco teño claro. A importancia vital, desde a fisioloxía hasta a cultura, familiar, afectiva, non teño claro ese tema. E en realidad era o que foi, aparte de todas esas cousas, e sobre todas esas cousas, o que foi nai. Porque a súa gran empresa vital foi sacar adiante como católicas militantes as súas 4 fillas. E darles de comer, porque o marido abandonouna, entonces ela era a cabeza de familia. E na época que traballaba de reporteira de guerras, levaba con ela. Con ela e unha muller que lle axudaba, que era galega. Sí, que era de Mera Pepa. Que era de Mera, Pepiña. Entón, bueno. Bueno, aí estou atascado. Bueno, atascado 150 páxinas, pero non atascado. Pois xa desatascarás, non te preocupes. E neso andamos. O sea que con un pouco de sorte, igual nos vamos aquí falando de Sofía Casanova dentro de 6 anos. Non está mal. Porque non me atrevo a traer aquí ao conde de Gondomar ni ao navegante que encarna me dá cun pau. Non, eu nada, simplemente falei da filla de Lucrecia, que era que me tocaba, tal como correspondía. Moitas gracias. De nada, Javier. Moitas gracias a ti. Vale.